Imos ver, Riestra. A estas alturas, e aínda está vostede así. Xa, pero que lle é fácil decilo. É doado, Riestra, é doado. Non lle é fácil. Imos intentar continuar. Adiante, Smith. Hoxe en Lugo o tempo era húmedo, con brétemas e refachos de vento. Pois en Ourense facía un cutu escaraballao pelleiro. Por hoxe acabamos. Haberá que continuar outros. Riestra! Joder! Podo falar contigo un momento? Pois vostede dirá. A ti pareceche normal esta actitude, desimportado, coas mans nos bolsos... Que xa levas 2 anos en aulas de primeiro de galego e todos os teus compañeiros falan moito mellor que ti. Mellor. Mellor, Riestra, mellor, eles son estranxeiros, que ti és asturiano e cunha raíz lingüística moito máis próximo ao galego. Xa, pero que eu, asturiano co galego, mezclo... Actitude, Riestra, actitude! Hola, Iria, que tal? Ben, sabe a hora de clase de alemán. Xa ves, non paro. Alemán, italiano, francés... E ti, que tal co galego? Pois parece ser que mal. Veño ahora que me bote unha bronca o cabrón do Blasco. Pero que ten razón, son un túzaro. Ti non te comas o co come. Con un pouco da miña axuda xa verás como melloras. Melloras. Hallo Iria, na? Was macht denn so ein hübsches Mädchen mit so einem Alfredo Landa? Auf Wiedersehen. Esta rapaza é alemana, non sei que decía de los Lander. Que? Xoana? Non, ó. É de Carballo, que por ali son todos moi loiros. Veña, imos tomar un café. Mira, Aquilino, o segredo para aprender unha lingua está na inmersión cultural. E iso que lle? Para falar galego tens que introducir na cultura galega. Así vai ser máis doado. Ciao, bellissima. Ciao, Tuccio. Come stai? Bene. Controllami la moto. Este tipo si é italiano, non? Tucio se escribe. Tucio, non, ó, Tucho. Tucho da Sagrada. O que pasa é que por ali todos teñen esa pinta de mascarrillas. E a maioría se estudian italiano para parecerse ao Berlusconi, os que ti. Ah, xa sei que é a inmersión cultural. Aquela chorba que falaba alemán tiña un Volkswagen. Este tipo, que fala italiano, estudia italiano, ten unha Vespa. Dende logo. Aquilino, non te preocupes, que comigo vas te mergullar na cultura galega. Vou preparar unha ruta para este fin de semana. Ben. Ademais da Casa Museo de Emilia Pardo Bazán, neste edificio está a sede da Real Academia Galega. Por aquí paran os máis sesudos e reputados lingüistas. O millorciño da intelectualidade galega. Mellor do centenariaxo, fora o regate de Valerón aquel fillo de puta de Fernando Hierro. Logo a xente fala de Irureta. Irureta, unha liga e 2 copas. A mí o que me extraña de verdade é que Lotina marchara vivo da Coruña. Lotina, aquel fillo, miña xoia, que non tiña ansia de Roma. Pois agora imos visitar outro museo, que aínda nos temos que mergullar máis na cultura galega. Pois eu mergullábame mellor nunha cunca de viño algo de polvo a feira. Eña muller, que a cultura tamén entra polo estómago.
tiña un galego lamentable. Lamentable. Pero coa inmersión cultural creo que hoxe xa é máis aceptable. Aceptable. Pero aínda pode ser mellorable. Kilo. Mellorable. Camarero, ponme un Wise. Como que guais? Wise Label. Kilo, notaches melloría? Non notei un carallo. Estou como sempre. O peor, réndome, abandono o galego. Non te podes render, aínda é cedo para notar os efectos da inmersión. Bonjour Iria, comment ça va? Très bien, Maruxa. Voume, que teño que ir a Tarteixa a xantar. Esta que coche terá? Renault? Citroën? Un Peugeot? Pero aínda sigues con esa parvada? Sí. Parvada, Vou a buscar eu a miña inmersión cultural. Pero a miño xeito. Iria, guapa, que tal? Kilo, benditos os ollos, onde te meteras? Pois estiven a buscar a miña inmersión cultural. Tomamos algo de contocho? Vale, imos tomar unha garimba. Teño un vehículo novo, xa verás que sorpresa. Va a ser a primeira a estrealo. Vas a flipar. Pero Aquilino, onde me estás levando? Pecha os ollos, que é unha sorpresa. Ui, perdoa. Moi ben, xa verás. Imos. A ver se adiviñas que vehículo é. Non sei. Un descapotável? Quente. ¡Tachán! Estás de coña. Xa ves, o meu novo vehículo. Un auténtico tractor Barreiros, fabricación en Ourense, 1967, unha peza de museo. Os meus cartos me costou muller, é o único vehículo galego que atopei. Mira, Iria, tiña razón. Se non chega a ser por isto da inmersión cultural, non aprendía galego na puta vida.